Chámame Lorena e son profesora de galego aquí na Escola de Idiomas de Pontevedra. Hoxe quero vos recomendar dous libros de poesía que serven, como todos os libros, para gozar, para aprender, para viaxarnos a outros lugares. E iso que fan estes dous libros, axudarnos a levar a nosa mente moi lonxe nunha viaxe externa ou moi ao centro dun universo propio. Por un lado, recomendo vos Atlas, de Albacid, que é un libro de poesía que ten unha ollada especialmente sensible á beleza. Percíbese en todos os seus textos unha fascinación pola curiosidade, polo que fai fermosa a cultura, as peculiaridades de cada lugar, e poderedes atopar dende tulipáns na Anatolia ata as migracións das aves de África Central ata Alemanha. É un libro especialmente fermoso e moi sensorial, diría eu. Por outro lado, traio-vos Felicidade, de Olga Novo, que é outra viaxe moi intensa, pero agora a un universo propio de construción dos lazos afectivos, de como se construe o amor, das relacións familiares, interxeracionais, dos cuidados, do que significa ser nai, do que significa ser filla. É case sí, para mí tamén é unha viaxe ao interior de nós mesmas, de nós mesmos. E pareceme que está escrito cunha capacidade de suscitar reflexións que o fai especialmente valioso para reformularnos as experiencias do cotián dende unha perspectiva moi trascendente e enriquecedora. Entón, non sei se sodes lectoras ou lectores de poesía, pero anímomos profundamente a que vos lancedes a explorar tamén os versos, que son tan intensos e enriquecedores como a narrativa, como o teatro, como o ensaio. Así que, animadevos.